son Roberto e vou vos presentar un traballo sobre as pragas do Eume. As pragas do Eume están situadas ao norte de Galicia. Todo o seu territorio encádrase na comarca do Eume, que limita ao norte con Ferrol e ao sur coas Mariñas coruñesas. As pragas do Eume foron declaradas como parque natural polo goberno autónomo en 1997. Son 925 hectáreas de ladeiras e montes que acompañan o río Eume ao seu paso pola provincia da Coruña. Son 5 os concellos que comparten o espazo natural de leste a oeste. As Pontes de García Rodríguez, Montero, A Capela, A Gana e Pontedeume. De todo o que vedes aquí en verde son as pragas do Eume. O de azul é o río Eume, que é o eixe das pragas. Ahora vou vos explicar unha praga. En Galicia chamamos as pragas as zonas de bosque espeso, ao interior das cales a luz sempre chega velada polas árbores. Desta forma, o seu interior perdura a humidade, a frescura, a temperatura, a constante e, sobre todo, a vida. As pragas do Eume son un lugar extraordinario. Son as pragas costeiras mellor conservadas de Europa e un dos escasísimos bosques do seu tipo de continente. Ahora vou vos falar do río Eume. O río Eume é o verdadeiro eixe do parque natural. O berce do río son os cumios da Serra do Xistral, en Lugo, con máis de 1000 metros de altitude. Un sinuoso percorrido por entre solitarias montañas condúceno ata polos Parque Industrial das Pontes de García Rodríguez e os encoros da Ribeira e do Eume. Entón, descólgase en caída libre sobre o profundo canón do Eume a través do mar que el mesmo escavou e termina entregándose ao mar a 80 kilómetros despois na ría de Pontedeume. Ahora vou vos explicar os animais que habitan nas pragas. Hai miles de criaturas de case todas as formas e tamaños. A inmensa maioría delas son diminutas, pero extraordinariamente numerosas. Os animais de maior tamaño son máis escasos, como o marto, o xabarín, o leirón, o gato montés, a lontra, o bufo real, o falcón peregrino, o escaravello, a lerma e a pinta garrabera. Ahora vou vos explicar os bieitos que albergan as pragas. As pragas do Eume albergan 28 especies, das que 6 están catalogadas como amenazadas e exigen a maior protección. Tanto a posición xeográfica como a propia orografía do canón do Eume posibilitaron que algúns bieitos, como a Curcica macrocarpa e a Norduaris radicans, permanezan aínda hoxe en día. Son auténticas xoias vivas, testemunhas dun remoto pasado. Ahora vou vos ensinar as aves que habitan nas pragas do Eume. Serrentes do chan son os frieitos e pequenas flores. Os protagonistas a 1 metro de altura son as polas, formando unha maraña que se desenvolve cunha vida especial, rodeada de follas de diferentes formas, flores e froitos de diferentes tipos. A árbore denominante das pragas do Eume é o carballo. Outras especies aparecen de forma máis illada, como os arbelos, os castiñeiros, os almeneiros, os vilueiros e os abeleiros. Estas son algunhas fotos cando estuve nas pragas do Eume. Estos son os relatos das pragas do Eume. Este son eu con 4 anos e aquí estou ca miña familia.